candidato, creo que foi onte, que fai unhas semanas que eu mesmo tamén tuve esa posibilidad. Neste momento, polo tanto, xa temos os posibles presidentes da Xunta proclamados candidatos. Creo que en todas as eleccións é bo que as persoas que teñan posibilidad real de ser presidentes, de gañar e de ser presidentes do goberno, podan debatir entre sí. E, polo tanto, eu creo que sería moi bo que o señor Touriño e máis eu pudéramos debatir por ser as dúas persoas que realmente temos posibilidad objetiva de ser presidentes de Galicia. E eu, por suposto, que invito desde o primeiro momento, antes de que empece a campaña, a ter un debate co señor Touriño, na radio, en internet, na televisión. Creo que sería moi bo ter un debate nos medios de comunicación. Por lo tanto, espero e desexo que o señor Touriño acepte esta proposta como persona que ten posibilidades de encabezar un goberno e a outra persona, que son eu, que ten as posibilidades tamén reais de encabezar outro goberno. Usted preséntase por primeira vez como candidato á presidencia da Xunta, pero ten unha bagaxe, digamos, como vicepresidente do goberno, por tanto, unha experiencia de xestión, o Calvens pode ser unha vantaxe ou un inconvinte para segundo que tipo de electorado, non? O que eu lle pregunto é, en que medida, para gañar as eleccións, espera contar co apoio do electorado de centro-dereita galeguista, tal e como foi esta legislatura, e mesmo se fala incluso da posible incorporación do un fillo do señor Cuíña á candidatura por Pontevedra? Mire, eu levo toda a miña vida traballando nos distintos ámbitos de actuación. Estuve en 2 anos no goberno, menos, por suposto, que o señor Touriño e que o señor Quintana, que van a votar casi 4 anos. É a primeira vez que me presento e o meu partido é un partido reformista e galeguista. Pero non porque o diga eu nun debate ou nunha tertulia, non? Senón porque é o artigo 1 dos nosos estatutos polos cuales eu fun elexido, non? Por tanto, o Partido Popular de Galicia é un partido reformista, é un partido galeguista. É o partido que máis apoios ten en Galicia, por iso é o que máis se parece aos galegos. E en relación coas listas, eu creo que as listas as diremos cando as teñamos que decir. Me agrada moito que moita xente queira estar nas listas, pero solamente podemos estar 75. Estes días regresou vostede de América, ali proclamou, como xa fixera outras veces, as súas dúbidas sobre o voto da emigración, pero, como decía Luis, vostede xa ten experiencia de goberno, foi vicepresidente, tamén foi, en 1997, se non me engano, director xeral de Correos, o sea que debe de coñecer de primeira man os fallos que hai nese sentido neste sistema de voto por correo. E lle pregunto, por que en 16 anos de goberno de Manuel Fraga non se falou nunca dos mínimos democráticos exixibles ao voto do exterior? Pues mire, porque como vostede sabe, o señor Fraga pouco podía facer en relación a este asunto, porque este é un asunto que non ten competencias a comunidade autónoma. A reforma da lei electoral é unha competencia exclusiva do Estado. O Partido Popular estuvo 8 anos gobernando no Estado e o Partido Socialista leva 20 anos gobernando no Estado. Ademais disto, esta legislatura era a legislatura, entre outras cousas, do voto en urna. Ese era un compromiso de todo o arco parlamentario, porque nas anteriores eleccións autonómicas tuvemos que esperar o escrutinio do voto exterior para saber se o Partido Popular tiña maioría absoluta ou se, pola contra, o Partido Popular se quedaba ás portas da maioría absoluta. E creo que todos aprendimos que non sería bo que volvera a ocurrir eso. Non sería bo que un partido teña maioría absoluta coas urnas e coa identificación dos electores antes de votar e que, sin embargo, ese partido poida perder a maioría que obtuvo en urna despois de recontar o voto por correo. Como vostede dice, fun presidente de Correos non no 97, no 2000, é igual, no 2000 ou 2003. Si as condicións do voto por correo en Argentina foran as condicións do voto por correo en España, teña vostede por seguridade que eso estaba blindado. Acabo de vir de Argentina, efectivamente, e ali tuve ocasión de entrevistarme con o ministro do Interior e tamén con o presidente de Correos de Argentina. E por eso, cando me explicou que eles non tiñan un sistema para identificar o que vota, cando me explicou que hai moitísimas oficinas que non son oficinas de correos, senón que son centros franquiciados, onde non hai funcionarios de correos, cando o censo electoral do exterior subiu 100 veces máis que o censo interior de Galicia, cando hai máis electores con dereito a voto no exterior que en toda a provincia de Ourense, ou que en toda a provincia de Lugo, vostede poderá comprender que os que creemos que temos que ir avanzando en democracia, é moi, moi importante que o presidente da Xunta debeira ser elexido polo 100% do censo con voto en urna. Digo que esta legislatura tiñamos ese compromiso, lamentablemente este compromiso foi obstruído polo Partido Socialista no último instante, vetou o voto en urna. Por eso plantexei unha proposta
mínima, que por lo menos identificarse antes de votar, no exterior. Yo espero de eso que el Partido Socialista reforme un real decreto, simplemente un real decreto, no hay que tocar la ley, un Consejo de Ministros antes de las elecciones galegas, y que nos dé por lo menos la garantía de que xunto coa papeleta virá o certificado censal e a copia do pasaporte ou do DNI. Eso se utiliza para poder votar nas eleccións municipais. Por lo tanto, se nas eleccións municipais os alcaldes pois se lles pide para poder votar acreditar o DNI, parece razonable que para elexir o presidente de Galicia sexa así tamén. Unha última pregunta que nos vostede ven de falar das reglas da democracia. Outra das reglas que afecta a democracia ten que ver cos medios de comunicación. Estivo, como se lembrou nesta mesma mesa, vostede no goberno, agora está na oposición, ten a impresión de que algún dos mecanismos desenrolados polo goberno de Fraga en relación cos medios de comunicación se lle volve agora en contra ao Partido Popular de Galicia? Eu creo que cando un goberno está moito tempo no goberno, comete erros, sin duda. Non recoñecer eso é recoñecer a infalibilidade. E infalible parece ser que só é o Vaticano. Nos somos humanos e cometemos moitísimos erros, non? Si, desde logo, teño que recoñecer que o que está pasando cos medios de comunicación nesta mesma casa, onde hai uns excelentes profesionais, non me gustaría que me pasara cando sexa presidente de Galicia. E por eso que esta casa teña un director xeral votado por maioría cualificada no Parlamento é fundamental. E por eso creo que facer unha nova lei de pluralidade nos medios públicos é consustancial con calquer goberno democrático. E creo que tamén a relación dos medios privados en xeral é moi perfectible, moi perfectible. Dicía antes ao comezar o programa que é posible que esta semana coñezamos a data das eleccións. Vostede, por que domingo, que hai 5 en marzo, cree que se vai inclinar máis o tema? E, ademais, outra pregunta. Se sacase ese domingo de marzo, venlle ben o Partido Popular marzo? E, desde logo, o Partido Popular, o que máis lle preocupa neste momento son os 25.000 parados que temos nos dous últimos meses, sin contar o mes de Nadal. E o que nos preocupa é que vai a pasar no primeiro trimestre do ano 2009, non? Cando van a ser as eleccións? Isto é unha entrega de fascículos, non? Pois agora dicen, si parece ser que o señor Touriño dixo que vai, que xa o sabe, xa o fai tempo que o sabe, pero agora que decidiu decilo o xoves. Bueno, cando el considera oportuno. Nos, neste momento, o que menos preocupa é o paro, é o desemprego, é a destrución de postos de traballo. Supoño que é o que máis lle preocupa aos galegos neste momento, por eso nos estamos moito máis obsesionados con buscar, con acertar, con introducir alguna proposta que sirva para algo, con iniciar un debate. Espero que despois das eleccións podamos sentarnos os líderes políticos. Eu, desde logo, os invitarei a sentarnos e a buscar unha forma con distintas posibilidades para salir dunha crise que non merecemos, para salir dun engano que creo que a población non merecía que se enganara durante tanto tempo sobre a inexistencia de crisis, despois falar de desaceleración económica, despois falar de plus de resistencia. Creo que neste momento a xente está moi preocupada pola situación, máis que polo domingo exacto das eleccións. Pero sexan cando sexan, nos acudiríamos a estas eleccións con ese compromiso. Buscar algunha alternativa e buscar algún proxecto. Alberto Núñez Feijóo, sorte e forza neste tempo que temos de pre-campaña electoral por diante. Sei que bastante desgaste produce esa visita que está facendo por todos os concellos de Galicia. Certo. Así que, bueno. Un placer visitar os concellos de Galicia. Ánimo e boas noites. Moitísimas gracias, moi ben noites.